A liberación dunha das parcelas que a Consellería do Medio Rural ocupa na Xunqueira de Alba podería estar próxima, unha posibilidade que o Concello ve aberta ao iniciar os trámites para facer oficial a cesión da parcela do polígono industrial do Campiño que a Xunta utiliza como heliporto. Dende o noso punto de vista absolutamente necesaria entre a Xunta de Galiza e o Concello de Pontevedra para a xestión de servicios esenciais para os veciños e as veciñas de Pontevedra. Estamos falando da extinción de incendios, polo tanto, un tema no que é necesario poñerse de acordo. A parcela emprégase como heliporto en base a un acordo verbal acadado no 1998 entre o Concello e a Xunta. A intención do Goberno autonómico é convertela nunha base logística do Servizo de Extinción de Incendios Forestais para toda a provincia, pero a súa clasificación urbanística é de zona verde, polo que a Dirección Xeral de Defensa do Monte solicitou que se inicien os trámites para regularizala como dotación e equipamento social. Si está no plan parcial do polígono do Campiño como zona verde, aínda que sabedes que realmente nunca funcionou como unha zona verde, un outeiro, e tamén sabedes que dende fai anos se utiliza para os traballos de mantemento do estado do monte e extinción de incendios, pois o que se fai é propoñer ese cambio de clasificación de zona verde a dotación e equipamento social. Deste xeito, o Medio Rural desaloxaría unha das parcelas que ten na Xunqueira. Sería en concreto a de 8.700 metros cadrados que acolle unha nave de taller e almacén central de vehículos da Consellería e outra construción como base de bombeiros forestais. Estas instalacións trasladaríanse ao polígono de Botos en Lalín e ao Campiño en Pontevedra. Pola nosa parte, colaboración, axilidade e dilixencia nos trámites que teñen que ver con ese posible traslado. É básico a desocupación desas parcelas, o falaba o alcalde a semana pasada, para facer realidade, pois, por fin, a rexeneración dun espazo verde na cidade que é necesario e é... Para mudar a clasificación urbanística da parcela do heliporto é preciso facer unha modificación parcial do polígono do Campiño, que terá que ser aprobada polo Pleno. A proposta xa ten todos os informes sectoriais necesarios e votarase en pleno o vindeiro 2 de maio.